Liorta entre mozos. Desta volta no Parque Santa Margarida na Coruña. Na lea participaron case 100 de rapaces, a maioría menores de idade, e un deles resultou ferido. Cal foi o motivo? Como se desencadeou todo? Batalla campal. Hoxe, no termómetro. 11:47 minutos, seguimos aquí en directo no termómetro. Nova batalla campal, desta volta o escenario foi a Coruña, de novo, como pasara en Pontevedra, a plena luz do día e ante a estupefacción de todos os que estaban ali, que gravaron o que sucedían, e esas imaxes correron como a pólvora polas redes sociais. O Parque Coruñés Santa Margarita converteuse onte nun novo campo de batalla. Ao redor das 7 da tarde, uns 90 mozos, na súa maioría menores de idade, desataron o medo e o caos entre os múltiples veciños que ali se atopaban. Unha multitudinaria liorta que deixou un menor ferido que non quixo ser atendido pola ambulancia. As imaxes falan por si soas. Rapaces e rapazas que non paran de entrar en escena repartindo puñazos e patadas a todo canto se atopaban no seu paso. Un todos contra todos, segundo describen algunha das testemuñas que rematou coa rapazada fuxindo ao son das sirenas dun amplo dispositivo policial. Con todo, o que moitos se preguntan agora é cal foi o motivo que desatou este novo episodio de violencia nas rúas galegas? Efectivamente, esa é hoxe a pregunta. Rocío Padín, quedaron para pegarse? Hubo algunha mecha que motivou este conflito? Que ambiente se respira hoxe nese parque que nos contabas, Padín, que é bastante céntrico, non? Sí, é que é moi céntrico. Temos as miñas costas a Ronda de Nelle que cruza con a Avenida de Arteixo. Para que vos fagades unha idea na casa, estamos ao ladiño do Palacio da Ópera e da Casa das Ciencias. Onte pola tarde, aquí, alrededor das 7, como dicíamos agora, pois aquí desacouse o caos. En esta cancha que estades a ver as miñas costas hai un grupo de rapaces, saía enfurecido e aquí, desta parte de aquí, ao lado deste árbol máis escuro, caía un dos mozos que era golpeado fortemente por todos os demais rapaces. O curioso da situación que o parque a esa hora estaba ateigado de xente. En estas mesas que estades a ver por aquí estaban os señores maiores a xogar as cartas e en estes outros bancos que temos por aquí agora ás miñas costas pois estábase a celebrar un cumpleaños. O que se respira agora pois é ambiente de medo, intranquilidade, caos. Por eso nós hoxe estamos aquí con un veciño que prefire non sair en cámara. Moi bo día. Como estás? Pois fatal en esta situación que temos que andar con medo, a xente maior anda con medo, os baños están pechados, xa pon ali o cartel por vandalismo, é unha inseguridade total, non sei como isto non está máis vixiado e tomar medidas no asunto. Dende que se destacou aquí o caos, a policía local tardou un pouco en chegar e no momento no que chegou foi cando se disipou todo ese volume de menores, non? Sí, salieron correndo e nada, a cuarto de hora, 20 minutos, foi cando chegou a policía local. Pero bueno, non hai unha seguridade aquí para nada, xente maior tampouco quere vir a última hora, ten medo a xente. Decíasme que incluso as señoras prefiren deixar o bolso na casa. Sí, a veces che piden cualquier cousa para o can, unha bolsa ou algo, porque eles deixan o bolso e se olvidan. Sí, unha inseguridade total. E que é o que está pasando en este parque? Pois que hai moito tema de trapicheo aquí ao lado dos baños, moita xente a partir das 7, 8 da tarde, isto é incontrolable. Hai pelexas, o pasa que a xente a veces avisa, a veces non. Entón, este episodio que sucedeu onte é algo que soe acontecer aquí? Sí. O pasa que a veces pois non chamas, cambias de ruta e tiras por outro lado para facer o paseo e non pasas por aí, nin chamas, non queres complicacións. Un dos menores resultou ferido e rexeitou a axuda médica. Sí, claro, non se queren denunciar entre eles, porque despois se solucionarán con outra pelexa e así estamos. Sí. E agora, que é o sentimento? Cal é o sentimento que tedes os veciños? Pois fatal, un parque onde se pode estar tranquilamente, aparte que lle piden cousas a xentes maiores, a xente maior ten medo, unha inseguridade total o que hai aquí. Quen solen ser os usuarios deste parque? Aquí hai nenos, hai maiores, hai de todo, non? Claro, de todas, fan comunións, fan bautizos ou veñen a xogar as cartas, xente, entre comillas, normal,
Pois moitísimas grazas por atendernos. Xa está de saber, compañero, esta situación que se vive aquí neste parque de Santa Margarida, o que nos afirman tanto a Policía Local como as forzas da seguridade é que este caso está a investigarse, cales foron os motivos e de momento pois os identificados son menores e o que sabemos é que non hai denuncias polo momento. Non hai denuncias, grazas Rocío, porque polo que che dixo ese home que entrevistabas, hai medo, Carla, é dicir, leas frecuentes, nos dicía ese home, e que aí o asumen e cambian de ruta, non? Claro, parece que todo parte de aí, decir, na normalidade, non, destas pelexas que se fan a diario, convocadas probablemente polas redes sociais, non? A min sí que o que me chama a atención é que o testimonio que escoitamos decía que a Policía Local chegou 15 minutos despois. A información que podemos atopar nos xornais locais de Coruña indican que a policía xa estivera aí unha hora antes. Por lo tanto, que xa estaban antecedentes de que había unha situación de tensión. É dicir, que había xente aí que estaba reunida, rapaces, e xa había unha situación de tensión. No, que xa se respiraba un ambiente de pelexa unha hora antes. Claro, dá que pensar. Totalmente. Encaixa, ademais, María, co que nos contaba este testigo. É dicir, é unha zona onde se entende esa presenza policial porque adoitan quedar para pegarse, eso lle contaba aí a Padín. Estas cousas entendo que en calquera momento salta a mecha e a tes liada aí, 90 rapaces. Eu digo, pero que clase de rapaces estamos criando? Vamos a ver, porque estos son menores. Quen estamos criando para que se xunten a darse golpes, puñetazos? Vale, aquí non houve navallazos, pero un parque tan bonito, cunha sombra, donde vai tanta xente maior, familias, e que teñan que andar a gresca. Pero, chico, divírtete, hombre, unha pena. Sí, sobre todo aquí a impotencia do Xantón é que é unha zona pública e que ao final, digamos, que estes rapaces que se fan donos, non?, de determinadas zonas, pois o que fan é ahuyentar o resto, non? Que evita pasar por aí, como nos contaban. Curioso tamén que non se queran denunciar entre eles, como nos apuntaba este rapaz. De feito, onte non houbo detidos. É un feito fundamental, é dicir, se non hai denuncia, os xuzgados e a policía tampouco pode actuar, non? Se a policía estuvo unha hora antes... Pero pode disuadir, non? Bueno, disuadir sí, pero a policía non pode chegar a un parque, pode identificar as persoas, pedirlles a documentación, pero non pode tampouco decir que se vayan do parque, se non están facendo nada, non? Aquí, Xantón, crees que non hubo detidos porque non levaban armas? É dicir, por unha comparativa con Pontevedra? Por levar armas, evidentemente, eu penso que non ten nada que ver isto con Pontevedra. Por qué? Porque o de Pontevedra estaba claro que era entre dúas bandas que estaban disputándose un territorio para tal. Aquí que ves? Pois xente nova que seguramente trapichan un pouco e bueno, e están nesa época adolescente, non, que pensan que todo se soluciona peleando e cousas destas. Pero o trapicheo unha aldea de case 100 persoas, Ima, por certo, estamos vendo en directo ahora mesmo, 12 en punto, están vendo ese furgón policial pois nada, dando un voltio polo parque. E para a xente que non coñeza o parque, claro, o Parque de Santa Margarita é un parque super grande, é super amplo, ademais ten entradas por varios puntos da cidade, non? Un pouquiño máis céntrico, outros un pouquiño menos, pero quero dicir, hai moitísimo espazo para celebrar, pois eso, que dicían cumpleanos, incluso bautizos, hai tamén como un parque onde van levar os cans e un montón de espazo. Eu estou un pouco como María, o sea, o que non entendo é que clase de sociedade estamos educando, que clase de rapaces son eses que se xuntan nunha tarde de verán, que en vez de ir á praia, bueno, é verdade que na Coruña non está habendo moi bo tempo, pero unha tarde de verán non quedan para ir a calquera sitio que non sexa un parque a darse de tortas. Tamén apuntar un pouco o que dicía Carla, se a policía estivo antes e xa se notaba unha certa tensión, xa había un ambiente un pouco turbio, por que non te queras para disuadir? Se realmente cando eles apareceron, os rapaces saíron correndo, porque é verdade que o medo é libre, evidentemente estamos falando de rapaces menores que en canto escoitaron que había policía, marcharon a correr. Por qué? Por que non hai máis presenza policial cando é evidente que xa se estaba aí creando un caldo de cultivo importante? O problema é que a policía é coñecedora, o Concello tamén coñecedor do asunto, porque claro, hai denuncias de que isto é o normal. Sí, pero eu tamén o que falamos moitas veces, entendo que unha presenza policial permanente no, permanente no,
pero será posible, permanente no, seguro que permanente no, pero o que ti decías, hai unha parte deste parque que linda, digamos, cun barrio que é un barrio conflictivo da Coruña, no? Os Mallos, etcétera, no? É un barrio conflictivo que se sabe que hai narcopisos, etcétera, etcétera. É dicir, bueno, a policía coñece perfectamente. Sorprende, Cheima, esa estampa que estamos vendo en directo do Parque Baleiro? Non me sorprende. Non me sorprende porque, como ben dicía a testemunha que falaba antes, moitas veces por seguridade hai xente que xa non pasa por aí. Claro, pero a iso ia, é que tremendo, é dicir, que a xente teña medo e non faga uso dese parque fermoso que estamos vendo en directo. Pero pasa, é un pouco o que dicía, hai xente que xa para evitar, porque é verdade que é un parque pois que ten moita sombra, que hai como moito recoveco, que non é un parque amplo que entres e xa vexas todo, é unha mágoa que a xente, en vez de atravesar moitas veces por aí, porque para ir ao centro moitas rutas... E vas buscando a sombra. Sí, pois non van precisamente por eso, por a inseguridade. Pois estaremos pendentes deste asunto, que agardamos que non se volvan a repetir estampas como as de onte, e avanzamos, porque